Boas tardes. Eu sinto-me especialmente honrado e agradecido por escollerme para saludar e dar a benvida a todos vós que estades aquí hoxe, pois, para empezar a botar a andar o espazo ecogaleguista. O fago con cariño, con ilusión e cos mellores desexos de ánimo a todos e a todas para empezar por pois, unha andaina que, como todo gran camiño, pois, empeza co primeiro paso. Non? Non é fácil significarse en estes tempos escuros, non? Pero, sen dúbida, resulta non só necesario, senón imprescindible. Eu creo que estamos fartos de silencios. Por iso, os máis sinceros parabéns pola miña parte e pola da comisión promotora as persoas que deche de so paso sempre delicado de aparecer públicamente como promotores e como promotoras desta modesta iniciativa e tamén a todas as que quixeche despois estar acompañándonos hoxe aquí en Compostela moitas grazas. Permitídeme que empece por presentar a mesa de esquerda a dereita está Xoán Hermida, está Chus Bo, estou eu que sou Manolo Dios, está Geli Rodiño, está Xacobe Abel, falta Carmen Caballo e eu a ti sí que non te coñecido. Non sei daqui. Ah, non te coñecido. Como? Eu me llamo Jordi Guillot. Jordi, ah, perdón. Jordi Guillot. Non, tiña que citar, efectivamente, a unhas persoas que están invitadas, pero non sabía que estaban na mesa. Jordi Guillot, senador e vicepresidente de Iniciativa per Cataluña e varios compañeiros tamén de ECO presentes aquí na sala e está tamén por chegar ou aquí presente tamén Carlos Paulo López da Mocidade Nacionalista Galega, que é o secretario xeral, Alberto Xullo Rodríguez, que é presidente de Esquerda Nacionalista e Xosé Chorén, que tamén é o secretario xeral de Esquerda Nacionalista. Bueno, a verdade é que non sei moi ben por que pensáchedes en que eu podía facer a intervención introductoria de benvida e de saúdo, non? Quizáis pola miña trayectoria política, aínda que non é moi distinta a de tantas persoas, non? Que viviron ou son da miña xeración, poden variar os momentos, poden variar mesmo as siglas, pero chegamos a, somos un conxunto de xente que chegamos á política, diría eu que por imperativo cívico, non? Na loita antifranquista, pola democracia e polas liberdades, sobre todo. Non? E iso, por moito tempo, era, e creo que segue a ser, a esquerda transformadora, non? Política e social. Sentímonos especialmente orgullosos daquela herdanza, ainda que probablemente non tanto dos resultados finais, que sendo moi importantes, arrastran, como todos sabedes, moitas sendas. Non? No meu caso, primeiro, no movimento estudiantil, me gusta sempre recordar que eu empecéi a militar políticamente en larga marcha, imaginadevos xa o que pode ser eso, non? Nunha ocasión, ainda non fai moito, vin unha pintada en Ramírez, os que non son desde Santiago, ou en Sánchez, en Compostela, que poñía, esa pintada poñía vuelve larga marcha. E vos debo decir que sentí un palpito tremendo e logo sorrín, ¿no? Porque me din conta que non a pintar. ¿No? Logo estuve en Información Obreira, en Vigo, e logo tuve un papel moi activo no Partido do Traballo. Tambén estuve na UPG, debo decir que solamente un ano, finalmente en Esquerda Galega. Esa foi a miña última militancia política. Quizáis, o mellor alguén pensou en min polo meu pasado sindical, ¿no? Primeiro no movimento estudiantil, nos comités de curso, e logo no nacemento do sindicalismo nacionalista galego, tan difícil, tan gustoso, tamén tan ilusionante, ¿no?
de maneira moi destacada, como sabedes moitos, ou algúns dos que estades aquí, na CSTG e na CIGA, tanto no ensino como a nivel confederal. Isto durou ata mediados dos anos 90, en que definitivamente o deixei, en verdade, moi canso, eu diría que esgotado, non? E probablemente haya quen pensara en que eu podía introducir esta reunión polo meu traballo, quizáis máis recente, máis coñecido, no movimento pacifista, non? A fundación e o desenvolvemento do Seminario Galego de Educación para a Paz e o seu papel na promoción da Coordinadora Galega pola Paz, as loitas fronte á guerra de Irak, etc. Non? E tamén a súa presencia noutros movimentos sociais, que son unha referencia, non? O Foro Social Galego, o Foro Mundial de Educación, que, como sabedes, está escrito o Foro Social Mundial, que é, desde o meu punto de vista, pois, a expresión máis reconhecible dese outro mundo posible que soñamos. Non? Bueno, a verdade é que non sei moi ben por que me escolléchedes para facer esta introdución, quizáis por todo o tempo, non? Por todo isto que acabo de decir, ou simplemente porque non había outro, pola idade, porque un xa perdeu o pelo nisto, non? Ou que sei eu, non? Por ser un picheleiro de pura cepa, que parece que non quedan moitos, de aquí ao lado, da Rúa da Troia, non? En calquera caso, permitídeme que vos agradeza e que en nome da Comisión Promotora de Espazo Ecogaleguista vos traslade a todos e a todas o noso agradecemento, os mellores desexos para que teñamos unha boa xornada, chea de lucidez, de rigor, de esperanza, para sentar as bases dun proxecto que permita, desde o meu punto de vista, a moitos e a moitas, recuperar a ilusión e a paixón pola política con mayúsculas. Compartimos un profundo amor por Galicia, pola súa xente, pola nosa lingua e cultura, polos nosos dereitos e o autogoverno, por iso reivindicámonos como galeguistas e do galeguismo, conectamos firmemente con aquel pensamento e tradición política, fortemente transformador e tamén innovador no seu momento, e defendemos un galeguismo para o século XXI, por iso no decálogo figura expresamente a definición de neogaleguista. E temos o corazón na esquerda, non o acochamos, ese é o noso centro de gravidade, non sentimos vergoña de proclamálo, desa tradición vimos, en ela queremos estar, iso sí, con vocación mayoritaria, non testemunhal, galega, ao mesmo tempo internacional, coas raíces ben asentadas nesta terra, neste tempo, pero coas pongas, as follas e os froitos abertos ao mundo enteiro. Na esquerda actuante, transformadora, crítica, asentada nos movimentos sociais, ese máxico equilibrio con eles, acción social, acción institucional, integrada nos novos, ou, se credes, nos novísimos movimentos sociais, no feminismo, no ecoloxismo, no pacifismo, no 15M, na demanda dunha democracia xenuína, onde a xente conte, non só que sexa contada cada 4 anos, actuando, intervindo, sen paternalismos, sen instrumentalizacións, radicalmente na profundización democrática. Desde a cultura da paz e a non violencia, na defensa dos dereitos civis e democráticos, no republicanismo, na laicidade, porque a cultura da paz non é só educar para a paz os dereitos humanos e a democracia, que en sí mesmo é un magnífico programa político, sino tamén a superación da exclusión e a pobreza, o diálogo intercultural, a prevención da paz, a resolución pacífica de conflictos, a construción dunha dinámica de convivencia democrática. Non queremos ser un partido tradicional, non nos valen as ferramentas clásicas, compartimos tamén todos e todas probablemente un profundo desencanto coexistente, mas pretendemos sumar para multiplicar,
non para restar. Queremos facer políticas transversais, non tangenciais á nosa sociedade, sen fundamentalismos, axudar, facilitar, favorecer acordos amplos e consensos, alternativas plurais, abertas, anovadoras, xuntar para ser efectivos, para recuperar a esperanza e a ilusión de tantos desafectos. Con todos e contra ninguén. O noso adversario político, o noso único adversario político, é a dereita e os seus modelos autoritarios e retrógrados, regresivos no económico e tamén nos dereitos sociais, profundamente antigalegos. A dereita política é a quen temos que vencer políticamente, convencendo o electorado e a maioría da sociedade galega. Por iso non chega un decálogo magnífico de obxectivos políticos. Teremos que ser quen de encher cada punto dese decálogo con medidas políticas concretas que conecten co sentir mayoritario da nosa poboación. E ese é o noso maior desafío. O espazo ecogaleísta ten vocación unificadora, para iso nacemos, como parte integrante moitos de nós da iniciativa Ben Común, con quen compartimos obxectivos de renovación con eles e tamén con outras formacións e persoas, compartimos actividade social e con todos queremos confluir. A este proxecto vimos adicando esforzos nos últimos tempos, con esa finalidade mantivemos presentacións polas comarcas de Galicia enteira e para iso nace Espazo Ecogaleguista, para tender pontes, para desfacer muros e valados, non? Hai quen dice que os galegos somos os maiores constructores do mundo de muros e valados, pois eu creo que temos que ser quen de tender pontes desde a esquerda, desde o galeguismo, cos movimentos sociais e para toda a sociedade. Quisera rematar cunha historia verídica desas que contamos de cando en vez, non? Nunha reunión con persoas moi doctas, moitos deles catedráticos, a maioría, hai tempo xa desto. Tentábamos explicar a importancia da colaboración, do traballo en equipo, do traballo colaborativo, do traballo cooperativo, e de repente soou unha voz que dixo: nunca se viu un águia real voando en bandada. Ben, pois eu vos animo a soñar co poder das águias reais voando en bandada. Benvidos, benvidas, bo traballo. Moitas grazas. E agora, tal como di o programa de benvida e presentación do espazo, diversas persoas que están aquí con nós van a dar lectura ao noso decálogo, que é o decálogo fundacional de Espazo Ecogaleguista. En primeiro lugar, Chus Bo, non? Neogaleguista. Trátase dunha forza de carácter nacional que sitúe Galicia no centro da súa intervención política e que actúe en función da análise da nosa realidade, pero construindo un neogaleguismo cívico que se alonse do nacionalismo esencialista e populista que ten impedido que moitos sectores con clara coincidencia nacional se incorporasen ao mesmo. O nacionalismo dos anos 30 foi vanguardista tanto en canto centrou a súa estrategia nas novas reivindicacións nacionais. O nacionalismo das esquerdas do post-franquismo foi quen de facer pivotar o seu discurso sobre as cuestións sociais. O galeguismo do século XXI, o neogaleguismo, terá que integrar as reivindicacións nacionais e sociais nun conxunto de novos dereitos democráticos, ambientais e emocionais das persoas que quere volver a recuperar espacios sociais e tamén electorais nesta nova etapa. O punto 2, Solé e Xoan, ecosocialistas. Ecosocialista. O novo partido terá como piares o ecosocialismo galego, sendo os seus referentes políticos e culturais a sustentabilidade ecolóxica, a justicia social global, a cultura da paz e a radicalidade democrática.
Trátase de un proxecto integrador, sin unha única ideoloxía oficial, aberta ás distintas sensibilidades políticas do altermundismo e da chamada nova esquerda, pero na que é fundamental que o carácter democrático e ecoloxista aparezca como elemento medular, fronte aos modelos da esquerda tradicional, productivistas, estatalistas e ou totalitarios. Unha definición en conexión coa contradición central do noso tempo, mas se temos en conta que estamos nunha terra afectada gravemente pola desvertebración territorial, polo desastre urbanístico e paisaxístico, polas taxas europeas máis altas de produción de CO2, Endesa, ou polos vertidos contaminantes nas costas, desde o Surelo ata nunca máis. Xulio presenta o apartado Soberanía Cidadá. Na etapa da polarización na que vivimos, faise máis necesaria que nunca a reafirmación da nosa soberanía nacional, entendida non de xeito idealizante, como argumento colectivo abstracto, senón como a soberanía da cidadanía, dos seus dereitos como persoas que conforman unha colectividade con intereses económicos, sociais, políticos, culturais, lingüísticos, específicos e compartidos. A soberanía nacional é, pois, capacidade de autogoverno, pero tamén soberanía alimentaria, productiva, ética e social, construindo desde a pluralidade unha realidade conformada como un crisol solidario entre diversos povos e cidadanías europeas. Ricardo presenta Temos un país de todas e todos. Só temos un país de todas e de todos. Galicia é o país de todas as galegas e todos os galegos. Ninguén pode patrimonializar nin apropiarse do sentimento da realidade, da súa identidade, do seu patrimonio cultural e lingüístico, dos símbolos que son comuns a todas e todos. É por iso que o novo partido diferenciará claramente o seu logo da bandeira do país, sobre a que non impoñeremos símbolos partidarios. Vivimos nun país con dous nomes, Galicia e Galiza, ambos lexítimos, e o que é máis importante, ambos ligados aos sentimentos de afecto das persoas cara ao noso pobo. Esa riqueza debemos saber utilizarla para construir sen exclusión de xeito cívico o noso país por e para todas as persoas. Carme Carballo tiña que ler Construir a alternativa monopolista, pero non está, non chegou todavía, chegará. Eu vos animo a alguén que quera leerlo, especialmente este apartado. Alguén? Como te chamas? Silvia. Silvia. A necesidade de que a diversidade social se exprese tamén na imprescindible pluralidade política non implica obligatoriamente afrontar as divisións e enfrontamentos. Abonda con renunciar ao dogmatismo e ao sectarismo para construir un partido dialogante e con afán unitario que se sitúa únicamente en contra das políticas que favorecen a 1% que acumula riquezas e beneficios fronte ao 99% que vive e en moitas ocasións malvive do seu traballo e da súa creatividade. A difícil situación que vive a grande maioría das persoas é ameaza ao conxunto do noso país e existen grandes doses de xenosidade. O novo partido traballará para formalizar alianzas políticas, estratégicas, estables, coalicións electorais puntuais e acordos de goberno que vayan en favor da maioría e en contra dos monopolios desde o respecto a pluralidade e sen ambicións de predominio. Moitas grazas. Xacobe presenta Traballar en rede. Interactuando en rede noutros marcos que nos afectan. O carácter nacional complementase coa acción global nun mundo interconectado e ali onde se aproban políticas que nos afectan. O novo partido debe situarse no espazo das novas forzas da esquerda europea e internacional. No Estado español, a relación en rede con ECO, ICV, Compromís, Iniciativa Verde ou outras forzas coas que temos proximidade son centrais para a consolidación do espazo político e a defensa dos nosos intereses nacionais. En Europa, construindo espazos comuns coas forzas da esquerda continental para a construcción doutra Europa política e social fronte ao modelo especulativo financiero. No planeta, interactuando co movimento altermundista en marcha pola construcción dunha alternativa planetaria á globalización antisocial. Xurxo presenta primeiro a sociedade civil. O novo partido enténdese como un instrumento ao servizo da sociedade. A sociedade civil confórmase no social sobre a base de organizacións e movimentos cívicos plurais e variados. Desde o sindicalismo que posibilitou as conquistas laborais, que hoxe se están a poñer en cuestión,
atas correntes nacidas de novas demandas de distintos sectores, como pacifismo, feminismo, ecologismo, e que, por suposto, dos novísimos movimentos de indignación, máis líquidos, pero que sitúan con claridade as reivindicacións de regeneración democrática, 15M, Democracia Real xa, 15 de outubro. Ese é o cerne do cambio, e o partido non vai a instrumentalizar, nin por suposto crear correas de transmisión para condicionar ou manipular os debates sociais, máis ben ao contrario, vai a asumir e a aprender daquelas exixencias da sociedade civil organizada que aposten pola defensa do ben común en cada un dos seus niveis. Neste sentido, consideramos que as leis que regulan dereitos e obrigas fundamentais deben ser ratificadas pola vontade popular por medio de referendos. Calquera modificación ou proposición de lei destas características ou decisións gubernamentais que afecten as diferentes soberanías, a política económica, a alimentaria, deben de estar sempre avaliadas pola vontade popular directa. Única garantía de que o consulto da cidadanía, se saca al fora a tendencia ideolóxica dos seus membros individuais, é a que ten sempre a última palabra. Geli presenta novas formas de entender a política. Novas formas de entender a política. Os partidos convertéronse en grupos privados alleos ás necesidades das súas bases sociolóxicas electorais. Este distanciamento só se poderá corrixir introducindo elementos de corresponsabilidade, interacción e transparencia que permitan a participación aberta da cidadanía, tales como as listas desbloqueadas, a limitación de mandatos, as votacións primarias abertas aos simpatizantes, a creación de órganos de control social, etc. Entre os principios irrenunciables están a democracia e o respeto a todos e todas en facer o discrepante un disidente, a aposta pola non violencia e o pacifismo, a paridade entre o home e a muller, o respeto ao compañeiro ou compañeira. Manel presenta o punto 9, plural e aberto. Trátase de constituir unha organización de ampla base plural desde o convencemento de que as formulacións da esquerda clásica, socialdemocracia e comunismo, están superadas ou desactualizadas. O partido debe estar aberto ás persoas que aínda hoxe manteñen e defenden esas definicións como achegas centrais para a nova esquerda, facendo notar a especial relevancia do momento sindical en todas as súas expresións, máximo tendo en conta a situación actual. O proceso aberto e plural que abrimos non debe impedir que xa, desde o inicio, teñamos claras as funcións e as tarefas que necesitamos levar adiante con organización eficaz. Unha xestora asumirá as responsabilidades colectivas e individuais necesarias para levar adiante este proceso. Diego presenta o punto 10. Non chego tampouco. Bueno, pois alguén que teña ben ler o valor da ética. Que o teña ser. Como me chamas tú? El Juan. Juan, moi ben. 10. O valor do activismo e a ética. Queremos construir unha organización onde o valor do activismo e a ética sexan elementos medulares. Solamente hai unha corrupción peor que a corrupción económica, a corrupción moral. Faise necesario o rendemento de contas permanente e o cumprimento das propostas programáticas. A honestidade fronte á corrupción, a democracia xenuína, así como o diálogo e o compromiso como bases para o entendemento e o acordo. Diante de eventuais actuacións ilícitas, non valen excusas de ninguna caste. Apostamos por recuperar a acción política da ciudadanía no senso republicano do termo. Ningún membro da directiva política do novo partido cobrará polas súas funcións. No caso de seren necesarias tarefas profesionais, contrataráse a técnicos subordinados a responsables políticos. Os cargos institucionais cobrarán unha parte do seu salario e non poderán exercer máis dos seus mandatos. Bueno, como podedes comprobar, os decálogos galegos teñen 11 puntos. Entonces, alguén ten que ler o número 11. Paula. Que leo? Que o leo? Ah, perdón. Como é? Xosé. Non teremos estrutura de mocidade. O novo partido non practicará paternalismo coa súa xente moza
nin tampouco necesitará de espazos para lanzar propostas que non é capaz de lanzar directamente por radicais ou políticamente inconvenientes. Creemos na participación da mocidade en pé de igualdade e por iso non crearemos estruturas específicas de mocidade. Cousa distinta é asinar protocolos de colaboración coas organizacións da mocidade existentes. Moi ben, pois cumplimos o tempo a pesar de 5 minutos de retraso. Entón, empezaríamos o seguinte bloque, que titulamos Ideas centrais para un espazo da esquerda verde, do cal o seu primeiro apartado é o cronograma de marzo a maio, e eu creo que a partir de agora, pois, calquera pode intervir e libremente pedimos as palabras, intervino, etc. Este apartado o temos aproximadamente hasta 6, entraría o cronograma, a elaboración de ideas, objetivos e principios, estatutos, temas programáticos centrais, ben común, dereitos e xustiza social, liberdades individuais e colectivas, globalización e paz, sustentabilidade, ecoloxía e economía. Como podedes comprender, todo isto é imposible de abordalo en profundidade en media hora. Por lo tanto, vamos a recoller así algunhas ideas, porque este é un proceso que empeza hoxe e que non queremos agotar hoxe, é imposible agotarlo. Bueno, pues, ábrese o turno de intervencións para que cada quen diga o que considere. Aclarar unha cousa, aparte de eso, de que non se trate de discutir estes puntos, non, sino de situarlos, non? Dúas cousas, a ver, a nosa idea é abrir un proceso de aquí a finales de maio, non? Por lo tanto, unha das cousas que debíamos discutir aquí é a propia folla de ruta, non? É dicir, que etapas queremos que son fundamentales de aquí a esa data cando xa nos constituíamos como unha parlamenta política, non? E tamén, cando poñemos temas programáticos centrales, a ver, os outros son obvios, non? Unha forza política necesita objetivos e principios, necesita estatutos, pero cando poñemos temas programáticos centrales, claro, diredes, faltan outros temas. Estes son algúns dos temas que entendemos deben de ser o centro do que aporte este espacio ao conxunto da esquerda plural. É dicir, sempre estamos falando de que non queremos ser unha illa, nin ser unha ferramenta para presentarse as eleccións, sino unha ferramenta para compartir con outros un espacio común. E nos parece que un dos objetivos importantes da nosa ferramenta é precisamente meter na senda estes 4 aspectos, que seguramente as outras forzas son máis secundarias, non? O tema do ben común, da sustentabilidade, da radicalidade democrática, da globalización e da paz, non? Entón, non é que os outros temas non nos interesen, pero de seguro que os outros temas os van a abordar, vamos a abordar con outros fácilmente, non? E son estes os temas que seguramente caigan da senda se non os metemos nós, non? Non sei se me expliquei. Entón, como decía Manolo, non se trata ahora de discutir que aspectos vamos a meter, porque para iso temos logo o punto este de como vamos a organizarnos aquí a finales de maio, pero sí, en todo caso, de que elementos ou que cuestións pensades que poden ser importantes de aquí a maio e cubrindo, non? Porque incluso no seu momento, cando pusemos en marcha isto, falábamos de ter antes da Asamblea Constituída un encontro programático, pero non al uso, sino que foran as propias xente que puseramos as propostas, e a mí se me ocurre que algún destes temas tamén os podemos encargar a xente que está no entorno noso que sabe destas cousas, non? Decir, afortunadamente, xente que sabe de ecoloxía e de economía aina, xente que sabe de globalización e paz aina, xente que sabe de libertades, ou xente que sabe do ben común. Aclarar eso. Isto do cronograma, que hai que falar de prazos, non? Claro, xa digo, a nosa idea era ter hacia finales de marzo un encontro programático, por chamar de sí, e ter hacia finales de maio unha asamblea constituinte. Non sei se polo medio hai máis cousas, obviamente hai máis cousas, non? Poñer en marcha grupos de apoio locales,
Hai máis cousas, pero bueno, é bom que vaya salindo, non son un tremo precociñado. O que pasa que eu creo que acontece unha cousa, que daqui a pouco vamos a saber cando son as eleccións galegas, non? Xa sabemos agora. Xa sabemos, bueno. Bueno, de momento son especulacións e, bueno, máis ou menos supoñemos que por outubro rondará o tema. Entón, claro, nós tamén estamos inseridos na realidade e queremos estar, entón sabemos que isto é un momento que, además, co que está pasando no BNG, pois que, bueno, que está influindo, non? E deberíamos de ter en conta, por lo menos valorar en que como nos vamos a inserirnos nese movimento, non? Que actitudes vamos a levar, a parte do programa que nos podamos elaborar conforme a estes puntos que son un pouco propios, non? Digamos, deste grupo, que actitude e que maneira, que presenza vamos a ter con en este movimento de reagrupación, bueno, de desbandada por un lado e de agrupación por outra, non? Eu particularmente penso que nós deberemos estar aí como actores, como axentes, non? O que pasa que tampouco se me ocorre como, bueno, somos xente moi plural, somos xente con uns vimos dunha concepción ideolóxica máis nacionalista, por exemplo, que é o meu caso, inda que hai décadas que non milito en ningures, pero sempre me sentí unha persoa nacionalista, galega, pero que tamén considera que o nacionalismo, pois, a mí agora cando penso, cando me escuta a palabra nacionalista, no que máis penso é nos españois. Cando vexo, cando os eventos deportivos saen aí coas bandeiras e cantan polas rúas, eu sou español, pois, a mí cando falamos de nacionalismo, vense na cabeza eso, non? E eu non quero ser eso. E nin como actitude positiva, nin como actitude reactiva. Por lo tanto, por eso estou moi de acordo co tema, bueno, quizás a mellor o nome e co galeguista sea un pouco etéreo, non? O sea, un pouco demasiado, onde caben demasiadas cousas, pero bueno, quizás a mellor tamén é positivo. Pero bueno, eu creo que un dos temas centrais que nos debe preocupar neste momento é o noso papel diante do que está acontecendo na nosa sociedade. Eu o fío do que iba dicindo Xoán, é un pouco xurxo. Estamos entre dúas forzas, non? O sea, estamos mirando que queremos ser e como queremos ser, ao mesmo tempo que temos que estar nunha sociedade que se nos deixamos levar nos engulle. Entonces, no cronograma falábamos dun encontro programático, dun sitio onde pudéramos expoñer as temáticas como un pouco un lenzo en blanco, o que pudéramos pintar. Eu isto concibo dunha maneira bastante concreta, no sentido de aquí temos a Manuel Odios, a súa simple presenza nos fai recordar a cultura de paz. No, é así. Asocias esa temática con esta persona e que unha temática que outros partidos non tocan, é unha temática importante e que no momento que se presenta todo o mundo pode ver que sí, o é unha temática que temos que ter, non? E como esas, eu me dá a impresión de que hai milleiros de temáticas do estilo, non? Dende a renta básica, comercio xusto, pasando por moitas outras, non? Entón, a min o que me preocupa é facer unha ferramenta política para presentar novas temáticas delante pois, de todo este panorama político que ten o seu propio ritmo e non e partir sen recollelas antes. Non? Entón, eu creo que no cronograma este que plantexábamos, no que vamos facer de agora desde marzo ata maio, facer un encontro no cual se podan presentar todas esas temáticas, todas esas ideas, dende un punto de vista que o mellor non nos esperábamos ou pensábamos que estaban incluídas de forma implícita, pero que de repente o mellor asiento nos dicen que hai que poñelas de forma explícita, non? E eu creo que pues, me recorda a este microaberto que tiñan as prazas do 15M, no cual que podías chegar e expoñer, non? Expuñas cara
auditorio, esta vez o auditorio vai ter un fin concreto que facer un programa ou recoller esos temas para plantexar a nivel político. Eu creo que o primeiro dos puntos do cronograma debería ser un encontro deste tipo. Ricardo. Sí, a ver. O menos importante é o nome. Pode chamarse ecogaleguistas ou gaiteiros ou bermeses. Eu penso que o que temos claro todos os que estamos aquí, a xente que non veo hoxe, pero que está máis ou menos en sintonía do proxecto, é o que non queremos que sexa. E o que queremos que sexa é o que temos que ir empezando a buscar esa folla de ruta, esa posta en común con moita xente que desde a non militancia ou desde a militancia en outras noutros movimentos, noutras formacións políticas, ten unha sensibilidade parecida. E o certo é que hai moita xente que ten esa sensibilidade e que está militando ou non, pero ainda militando non ten claro que a ferramenta que ten en ese momento no seu carné sirva para conseguir eso. Porque hai unhas estruturas xerárquicas en determinados partidos moi rígidas que non lle permiten participar na definición do proxecto ou porque simplemente pois non será o caso de que existan fora dos comités centrais dinámicas para levar eso a práctica. Todos sabemos máis ou menos como son os programas dos distintos partidos de esquerda máis ou menos nacionalistas que en Galicia, incluído hasta unha parte do PSDG, pero non todos sabemos como queremos que eso conflúa dunha forma que, sobre todo, cheguemos a conseguir a hora de ir todos xuntos a un proceso electoral superar un 5% que nos permite entrar nun Parlamento e traballar dentro do Parlamento, porque na rúa fai moito frío. Desde o Parlamento é onde se fai o traballo. Supoño que eso é o que temos que empezar a ver, como vamos a canalizar todo ese recorrido, os recorridos paralelos, o recorrido interno noso e o recorrido de contacto con outras persoas, con outras forzas, para confluir, para converxer no que queremos chegar a ser. Juan. Sí, bueno, yo voy a ser tan plural como en otras ocasiones que voy a hablar en castellano.